nenos de cuarto, quinto e sexto van representar para todos vos a obra titulada O Eclipse do Sol. Un aplauso, de verdade. Adiante. Bom dia. Bom dia. Señora directora, mañá habrá un eclipse de sol, ás 9, cousa que non ocorre todos os días. Vamos a ir a todo el lunado en chándal ao patio, para que vexan este raro fenómeno. Eu darei a explicación necesaria. En caso de chuvia non poderemos ver nada. Elevará ao lunado ao gimnasio. De acordo, señor inspector. Adiante. Bos días. Bos días. Xefe de estudos, escoite. Mañá, por orde do inspector, habrá un eclipse de sol. Mañá, a 9. Según xa estudios dados por el mesmo. Se chove e non fai bo tempo, Se chove non se poderá ver nada ao aire libre. Entón, en chándal, levará todo o alumnado ao xinasio. Cousa que non ocorre todos os días. De acordo, moitas gracias. Bos días. Señor coordinador de actividades complementarias, escoite. Por orde do señor inspector, mañá en chándal, ás 9, inauguración de eclipse de sol no ximnasio. Se chove, el mesmo dará as ordes, porque non ocorre todos os días. Correcto. Adeus. Adeus. Público.